¿Mm? Viaxamos no tempo de ao ano 1995. É un mércores 29 de marzo e as dúas beiras do Miño vibran de emoción. Entre Monsao e Salvaterra de Miño brincan refachos de festa. Inaugúrase unha nova ponte entre Galiza e Portugal. Bon día, Monsao! Bos días, Condado! Desde a Casa de Cultura de Salvaterra no 90.6 do voso dial. Neste fermoso día 29 de marzo iniciamos a construción da nosa Ponte das Ondas, ponte radiofónica que desde estes momentos ata as 11 da noite vai convidarvos a ligar unha banda co outra do noso Pai Miño. Quería mandar unha aperta para todo ese equipo de docentes que se volcaron neste programa de Ponte nas Ondas, no seu programa inaugural fai 30 anos, onde tiven o primeiro contacto cos micrófonos. É bueno decir que 30 anos despois aquí estou coa miña principal ferramenta de traballo, que tamén é un micro, traballando en salvamento marítimo, atendendo a xente de todas as nacionalidades do mundo que transcorren polas nosas costas. Mando unha aperta enorme e que vaya para diante este proxecto. Hola, nenas e nenos de Pías e Monzón. Boas tardes, nos micrófonos e nos controles estamos agora alumnos e alumnas do Colexio Público de Cruz do Miño. Somos Raquel, Roberto, Belén, Julián, Lisi e Lisi, da emisora Radioactiva, e tomamos as rendas de Ponte nas Ondas para presentarvos a continuación a grabación que nos trae o Colexio Río Frío Vilar de Monadí. Eles preséntanos de Augas e Festeiros. Hola a todos, son Raquel Atanés e quero aproveitar esta ocasión para darvos os parabéns a todos e todas as que fixestes posibles estas 3 décadas de Ponte nas Ondas, que 30 anos máis ben levados. Tiven a sorte de poder participar neste proxecto en varias ocasións, a primeira delas sendo unha nena, e lembro perfectamente aquel ano 95 no que coa escola participamos deste proxecto que conectaba a cativos e cativas de ambos os dous lados da raia a través das ondas. Unha fantasía que para moitos foi tamén unha maneira de descubrir a nosa vocación. Grandes momentos durante todos eses anos. Parabéns polo maravilloso traballo desenvolto e por outros 30 anos máis polo menos. Temos que dar paso aos estudios centrais de Monsao. Seguimos adiante nesta jornada. Te traemos a Ponte nas Ondas unha mostra de algúns programas emitidos estes días en Radioactiva. Escoitaredes Radio Diversión, chama, responde, e se atopas algo mellor é que non estás na onda. A túa familia, que opina da película? Opina que está ben, vamos, eu creo que a toda a xente lle gustou moito. Será algo que recordarás ou que olvidarás co paso do tempo? Que recordaréis sempre, porque foi moi bonito. Parabéns a todos os coles, a todos os profes, o profesorado, alumnado que fixo posible a vida de Ponte nas Ondas. Eu tiven a sorte de participar no primeiro hai moitos anos, desde o meu cole en Salvaterra, o pouco de que Salvaterra contase cunha nova comunicación, que Galicia contase cunha nova comunicación, cunha nova ponte a través do río Miño con Portugal. Logo participei tamén desde a universidade, máis tarde desde o meu traballo como locutora de radio. Estou convencida de que foi Ponte nas Ondas o xerme de moito amor pola radio, do interese por contar historias, polos medios de comunicación para algúns dos nenos e das nenas que participamos desde os nosos coles na xornada radiofónica. Logo Ponte nas Ondas foi máis que unha xornada radiofónica, ese é o voso valor, seguir medrando e seguir aportando, así que sexan moitos máis, moitos parabéns, hai que celebralo sempre, sempre, sempre no equipo de Ponte nas Ondas. E hasta aquí o Colexio de Leirado. Damos conexión a Ecos da Raia.
Ola, boas noites. Benvidos aos últimos momentos de esta xornada magnífica na que Seica se inaugurou unha ponte maravillosa. Bueno, xa falaremos do que isto implica un pouco máis adiante. Primeiro vou vos a presentar os meus compañeiros de unha e outra banda do Miño. Por parte da banda galega temos o representante do Instituto de Bacharelato de Ponteareas, temos a Mónica. Hola, boas noites. A Sandra. Hola, Ana. E a Cristina. Hola a todos. E por parte da Escola de Secundaria de Monzón temos a Eurico. Hola. A Renata. Hola, boa noite. E a David. Hola, boa noite. Bueno, neste debate poderíase falar horas e horas porque realmente a materia que tratamos, as relacións entre Galicia e Portugal, Aquí estamos 30 anos despois, parece que fose onte que participamos no primeiro Ponte nas Ondas, no primeiro debate de Ponte nas Ondas. O certo é que esta experiencia tiña medio esquecida, foi Cristina quen me pasou o vídeo e me deixou absolutamente sorprendida, moi gratamente sorprendida, porque, bueno, despois explicarei un poquinho por qué. Esta primeira emisión de Ponte nas Ondas veu dada quizáis pola apertura da Ponte Internacional de Salvaterra o 29/3 do 95, que estiven a investigar un chiquiño, deu cabida nesa primeira vez a rapaces monsanenses e a rapazas do IES de Pontareas, que daquela se chamaba así, e que nos van falar un pouquiño, pois, quizáis, non? Do que elas senten con respecto a ese proxecto, o que supuxo para elas, ou alá o que elas consideren. Eu son Sandra, unha daquelas participantes de Ponte nas Ondas de fai 30 anos. Cando fago unha viaxe no tempo e recordo aquel programa de radio, síntome realmente moi afortunada de ter participado, porque non só aquela ponte entre Galicia e Portugal marcou un antes e un despois na comunicación entre dous povos, dende logo, senón tamén a idea de facer aquel programa de radio foi moi novidosa e axudounos moitísimo a aprender, a comunicarnos e a expresar as nosas ideas que naquel momento eran moi importantes porque estábamos a ver como Galicia e Portugal se unían de maneira moito máis real e física e todo parecía moitísimo máis sinxelo. Dende logo, apoiovos a que sigades facendo o programa e espero poder escoitalo. O que eu quería dicir, porque estiven revendo o que está colgado nas redes con respecto ao debate que tivemos cos compañeiros do Instituto de Monsao, e aquel debate remataba con unha pregunta que lanzaba Ana sobre como víamos que iba a ser o futuro das relacións Galicia-Portugal despois dese día e incluso a trascendencia que iba a ter ese programa, non? E así como con ese pesimismo e esa soberbia da adolescencia todos dicíamos, isto vai ser un canto ás estrelas, non? Que iba a quedar en nada, que iba a ser aquel día e que o día seguinte pois todo se iba a esquecer, incluso que non iba a ter repercusión o programa, iso, non iba a ter continuidade, nos mirábamos así, e despois as relacións Galicia-Portugal, pois tampouco fomos capaces de ver que esa ponte iba a dar comezo a unhas relacións moito máis fluídas e fructíferas, non? Entre as dúas bandas do río. E quería tamén, pois iso, darlle a noraboa a todos os que tiveron esta visión fai 30 anos, que fixeron posible que medrara tanto o proxecto, mantelo tan vivo durante tantos anos, e espero que a lo menos outros 30 anos siga adiante a iniciativa. Aporta moitísimo a cultura e ao patrimonio conxunto de Galicia e Portugal. Pois eu, a verdade é que tamén non me acordaba moito desa celebración, do encontro que fixeramos co gallo
inauguración e foi como unha excusa para pôr en contexto tamén as relacións de Galicia e Portugal naquel momento. Nós, como adolescentes, creo que vivimos ese momento como un pouco alleos o que significaba e o que iba a significar despois, porque de feito nestes últimos 30 anos mudou moito o contexto social, económico e de relacións entre unha banda e a outra do río. Para min, este pequeno vídeo que é unha achega a vosa celebración implica pechar como un ciclo de 30 anos, porque nestes momentos eu atópome no rol daqueles profesores que estaba con nós organizándonos, non? Está bastante denostado o papel dos profesores e profesoras nestes días e a verdade é que é fermoso velos despois de tanto tempo aí fumegando do nerviosismo que implicaba tanta ilusión posta nun proxecto, non? E iso, cando vives en carnes propias, porque eu hoxe en día estou dando portugués e estou levando os nenos á radio, a escola do IES do Barral, que está dentro da rede de Ponte nas Ondas, para mí é como se houvese uns astros, non? Que rotasen e fixesen clic, xa está. Aí cheguei, non? Un placer, creo que as miñas compañeras comparten esta apreciación e iso a por outros 30, e que nós todas o vexamos. Felicidades. E outros 30 anos máis. Saúdos a todos. Quería engadir, para finalizar, un poema dunha autora que é uruguaya, que se chama Ida Vitale, e que se chama A linguaxe de Hansel. Perdida na espesura da linguaxe, deixaches caer collos mínimos, signos de salvación, para que os recollese o advertido. Non era efímero pan, pero incomestibles engúleos a terra. E segues penetrando na floresta silenciosa, aínda que a vexas pecharse tras os teus pasos. As ondas vêm da ribeira